Este é o deseño gañador da campaña de dinamización lingüística do IES de Castrolobre de Vilagarcía. A súa autora chamase Carlota Magán, ten 15 anos e cursa terceiro da ESO. Como lema era de comprar no comercio local, simplemente asociei así un pouquiño os conceptos, por exemplo, é o comercio local, con tradición, con calidade e tamén con ese achegamento, e que é mellor para representar todo iso que as aboas e os avós. Neste caso, adaptei un pouquiño de Come Filliño Come por Merca Filliño Merca no comercio local. Candela, hoxe coñecemos os outros dous finalistas desta iniciativa. Este ano, a actividade estaba destinada á promoción do galego no comercio local. A proposta gañadora foi plasmada nestas libretas que agora vanse repartir entre os establecementos da cidade. Tratamos de presentar un obxecto no cal poidamos repartir por diferentes zonas de Vilagarcía para que chegar ao pobo coa nosa lingua. Entón, o que facemos é propoñer sempre un deseño de algún dedicado, neste caso, este ano, comercio da zona aberta. Entón, os rapaces, o que fan é entregar un deseño con algún lema que teña relación co uso da nosa lingua. Esta iniciativa do Equipo de Normalización Lingüística do Castrolobre conta coa colaboración do Concello de Vilagarcía, que se encarga de financiar a impresión destas libretas da campaña. Dende o Goberno local animan a rapazada a seguir traballando a prol da recuperación do idioma. O Concello está aberto sempre a colaborar con este tipo de actividades e que favorezcan ao uso da nosa lingua, que está en unha situación claramente desfavorable, e a igualdad tamén ten que chegar a lingua, non? E en este momento, desgraciadamente, a lingua galega está nunha situación bastante desfavorable con respecto a outras linguas como é o castelán. O vindeiro martes a rapazada vai facer o reparto das libretas polo comercio local da cidade, confiando en que sirvan para que a veciñanza tome boa nota da importancia de seguir traballando polo galego.